Este próximo sábado, 29 de setembro, celebraránse eleccións para a renovación dos órganos rectores nas 63 confrarías de pescadores existentes en Galicia. Nos comicios votarán máis de 8.000 traballadores, entre mariñeiros e mariscadores, e preto dos 4.000 armadores. Unha parte importante dese censo votará nas rías de Arousa e Murosnoia, onde xa hai máis dunha dúcia de confrarías. Os pósitos de Noia e a illa de Arousa serán, por esta orde, as confrarías con maior participación neste proceso electoral. Na vila noiesa farano máis de 1.500 persoas, e na illa preto das 900, sumando nos dous casos produtores e empresarios. Será unha xornada importante que dende a Consellería do Mar agardan que transcorra con normalidade e sen que se rexistre ningún incidente. Pois eu espero que sexa unha xornada de tranquilidade. O reto superamos, eu creo que fai 4 anos, cando tomamos a decisión de que se celebraran as eleccións ás cofradías no mesmo momento para todas xuntas. Xa aprendemos daquela experiencia, unha experiencia que resultou, eu creo que altamente positiva, que o sector acreditou unha vez máis o seu alto grao de madurez cunha participación moi alta e sin ningún tipo de incidencias, e eu o que agardo é que tamén nesta volta pois sexa un día de tranquilidade, un día de festa para a democracia do propio sector. É o momento no que o sector é quen de decidir os órganos de goberno para os seguintes 4 anos, e eu espero a máxima participación e que todo se desenvolva con absoluta normalidade. Do resultado destes comicios dependerá en boa medida que haxa tamén cambios nos órganos de dirección das propias confrarías, como é o caso das federacións provinciais ou a Federación Galega, onde realmente se toman as decisións máis importantes para o futuro do sector.